Ola, que tal? Moi boas e moi benvidos un xoves máis a Orixe e Calidade, o programa de Canal Rías Baixas que leva ás súas casas toda a actualidade do sector vitivinícola. Estamos a piques de comezar esta nova edición, pero antes temos que facer unha pequena pausa para ir coa cabeceira. Voltamos de seguido. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. O coidado esmerado dos nosos lendarios viñedos e as boas prácticas de viticultura aplicada fan posible o pioneiro Macherato, un albariño saboroso e sorprendente. Euvicius Barrica, un albariño de crianza en barrica de carballo francés. Viña Almirante, unha adega clásica con alma vanguardista. A ver si nos organizamos un poco, que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide albariño Rías Baixas. Se queres que os ratos non volvan, dalle o mellor cebo. Cebo premium. É tan saboroso que non se cansan de comer. É moi superior ao resto de raticidas do mercado. Nova gama, máis eficaz e máis segura de Laboratorios Total, expertos en bioseguridade. Cebo premium. E non volven. Elimínaos se ti queres, distribuído por Soaga. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. As altas temperaturas rexistradas hai uns días tiveron os seus efectos no viñedo. Aínda non estamos no momento da brotación, pero na planta comezan a aparecer os primeiros signos de vida. Falamos desta situación co técnico de campo, Suso Paz. Mais ou menos, aunque pasan os días, pasan as semanas, pero estamos na mesma época. Os viñedos pois se dirigen por estados, entón estamos ainda no inverno, no estado de inverno, o cual pois prácticamente pois cas podas rematadas, xa con algunha aportación de abonos incorporado, rematando as novas repoblación de cepas novas, etc. Non? Estamos en ese momento de que estamos rematando os traballos de inverno e enseguida pois empezaremos xa co que é limpieza do solo e todo eso. Ben, é certo que igual que ocorreu o ano anterior, vamos un pouquiño adiantados con respecto aos ciclos. Normalmente sempre tiñamos a brotación a principios de abril, pois este ano ocorreu o mismo, non? Que hai unhas semanas hubo unhas temperaturas elevadas durante 3 días seguidos, eso iniciou a reservas, polo tanto sí que vamos un pouquiño adiantados, o cual non é moi normal para esa época. Pero bueno, o que sí que nos podemos encontrar ahora mismo é pois con carllemas cas puntas visibles ou en algún caso pois con unha folliña pequena, etc. Non? Estamos un poquinho adiantados. Ben, é certo que estes días así frescos aguantan un pouco ese crecemento, pero bueno, en calquer momento que veña unha semana de calor, pois supoño que eso salirá enseguida. Sí, son temas puntuales, dependendo das parcelas, da época en que podaron, se foi moi temprano,
tamén iso ocorre moito nas cepas xóvenes. Canto máis débil este unha planta, máis capacidade ten para sobrevivir. Entón, intenta botar follas canto antes, non? Pero son temas aínda puntuales, non é nada generalizado, pero, bueno, de todos os xeitos, xa digo que no momento que veña unha semana de calor, sí que vai aparecer xa puntas visibles seguramente por toda a zona. Sí, eu creo que a poda estará máis ou menos rematada. Ben é certo que tamén quedan temas puntuales, hai xente que ainda non podou, porque manexa moitas hectáreas, entonces pois non pode acudir a todo, ainda hai unhas cuantas hectáreas sin podar. Eu coido que en estas últimas 2 semanas que rematarán, sin problema ningún, non creo que haixa gran problema en rematalas. Con respecto se lle afecta máis ou menos, pois bueno, aquí o vigor é bastante sobrado, o cual non temos un problema como poden ter outras zonas vitícolas de España. Eu creo que aquí, aunque pode ser un pouco tarde, pode retrasar un pouco máis a brotación, pero bueno, non é unha causa de que haixa menos produción ou máis produción. Agora estamos xusto no traballo de empezar pois, a incorporar os abonados no suelo mediante unha fresa ou un gancheado. Estamos en esa fase, preparando tamén todo o que son os abonos que se van a aplicar durante o ano, ben sea por riego ou de forma de abonadora. Entonces estamos un pouco en esa fase, non? Do cambio xa para empezar cada campaña, digamos, de control de suelo e enseguida pois a aplicar fitosanitarios. Aínda que parece moi temprano, por fitosanitarios, sí que no estadio este de yema visible hasta yema de 1 centímetro, sí que hai unha enfermedade que é escoriosis, que se pode tratar, o sea, aplicando pois mancoceo 80% ou outros produtos, que é xusto en ese momento de yema de punta visible hasta 1 centímetro, é o momento de dar 1 ou 2 tratamentos, con a diferencia de unha semana, para intentar reducir esa enfermedade. Non é unha enfermedade grave porque afecta aos tornos, pero que é fácil de combatir se estamos encima dela, non é tampouco moi complicada. Que eu creo que se temos un ataque grave, pois con 2 anos de control, mediante as podas, eliminando as partes afectadas, ou ben con estes tratamentos, que en 2 anos a podemos eliminar, non sei, que non é grave o que é o seu control. Que hai que dar un pouquiño a que esas puntas visibles, porque ademais afecta ás 3 primeiras yemas, o cual as 3 primeiras yemas fórmanse en ese estadio de punta visible 1 centímetro, aí onde están as primeiras yemas do que vai ser un sarmiento, o cual é ese momento de que non entre esas 3 yemas. Tamén estamos a tempo, efectivamente, de repoñer aínda as cepas. Hoxe en día as cepas, pois, a maioría veñen en cámaras, o cual está o seu estadio invernal total, e, bueno, se algún ainda ten que repoñer cepas, pois está a tempo perfectamente. Sempre, pois, botarlle un pouco de humo de lombriz ou un pouco de abono, e como veñen dunha cámara, pois, perfectamente adátanse sin problema ningún. Outra cousa sería, se as tes no exterior, que ao mellor xa a savia está funcionando, entón o arrancalas para trasladalas sería un pouco complicado, pode dañar esa nova brotación. Pero, bueno, os que son as cepas de viveiro que parten de cámaras, o cual ven en estado totalmente pechado, se poden replantar sin problema ningún. Seguramente no verano haberá que estar atentos, se é con moitas temperaturas continuadas durante moitos días, igual un rego non lle ven mal, pero bueno, estamos a tempo perfectamente de ainda facer reposicións en aquelas parcelas que as necesiten. Os cambios de temperatura agora mesmo ainda non afectarían demasiado. Home, se viñeran baixas temperaturas moi extremas, sí que podía afectar, porque sí que xa algo se está movendo nas cepas. Entonces, imagínate que veña unhas heladas moi grandes e pode haber unha helada de cuello na base da cepa, porque xa hai savia, e iso pode explotar a cepa, non? Pero, bueno, salvo eso, non creo que nos afecte. De feito, xa mañán ainda houve unha pequena xiada, bueno, pero son moi puntuales e moi xustiñas. Podemos chegar a 0 grados aí nun momento puntual da noite, pero non é unha helada moi continuada. Eu creo que, salvo eses casos extremos de temperaturas moi baixas, menos 2 grados, menos 1 grado, creo que eso non vai ocurrir, pero se salvo eso, non ocorre nada, dá igual que chova, que faga sol, ahora mesmo creo que xa estamos preparados para que todo vaya surgindo,
é que as temperaturas poden ser peores ou mellores, pero non vai afectar. Ben é certo que hasta o mes de maio non saques o sallo, entonces eso xa veremos. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Por cuarto ano consecutivo, a Ruta do Viño Rías Baixas recibiu un grupo de alumnos da Escola de Turismo da Universidade da Coruña. En Cambados puideron coñecer o proxecto desta asociación nun percorrido que incluiu visitas a varias adegas, unha charla técnica e un percorrido por Cambados. Por cuarto ano consecutivo, a Ruta do Viño Rías Baixas recibiu a visita dun grupo de alumnos da Escola de Turismo da Universidade da Coruña. 15 estudantes participaron desta iniciativa, que lles permite coñecer de primeira man o proxecto inoturístico desta asociación. Es una iniciativa que llevamos más de 4 años recibiendo alumnos año a año de esta universidad y lo que queremos en esta jornada completa es mostrarles una experiencia enoturística en torno a la Ruta del Vino Rías Baixas, que vivan de primera mano cómo se gestiona el enoturismo en este territorio de Rías Baixas y que disfruten de la experiencia de visitar diferentes bodegas. A xornada comezou cunha visita cultural ofrecida por Turismo de Cambados. Unha técnica explicoulles as orixes da vila, ademais de amosarlles algúns lugares de interese, como a Praza de Feciñáns. Despois fixeron un percorrido guiado pola adega de destilería Gilia Armada, seguida dunha visita por bodegas del Palacio de Feciñanes. Yo creo que para ellos, como futuros prescriptores del turismo en Galicia, yo creo que es una oportunidad muy interesante, como dije antes, de vivir en primera mano el enoturismo en Rías Baixas. Para nosotros es muy importante que la gente estudiante y sobre todo en especialidad de turismo viva de primera mano esa experiencia, que al final no es solo el proceso de elaboración, ¿no?, sino visitar un pazo, una bodega con mucha historia y vivir esa experiencia de cómo se elaboran nuestros vinos. A xornada da mañá rematou coa charla técnica experiencia do produto enoturístico Ruta do Viño Rías Baixas presente e futuro. No seu marco, a xerente da Asociación Lorena Varela e a técnica Laura Expósito explicaron ao grupo os principais obxectivos do proxecto, baseado en ofrecer experiencias gastronómicas diferenciadas e de máxima calidade. Fundamental, nosotros estaríamos encantados de que todos los años recibiésemos las visitas de los alumnos de otras universidades de Galicia, ¿no? Al final es muy importante que esa gente que va a estar de cara en un hotel, en un restaurante o incluso en una oficina de turismo tenga una información clara de que hay un gran potencial de enoturismo no solo en Rías Baixas sino en el resto del territorio de Galicia, y todos juntos debemos promocionar y animar a esos turistas nacionales e internacionales a disfrutar del enoturismo, que además de combinar con todo es una forma de turismo desestacionalizadora y con lo cual muy importante para el territorio. Xa pola tarde o grupo trasladouse a Tapazo Baión. Ali, ademais de percorrer as instalacións, coñeceron de primeira man o proxecto enoturístico que están a desenvolver, unha actividade completa para achegalos ao sector nas Rías Baixas. Venimos aquí precisamente por el producto que es la Ruta del Vino, que es un producto que permite desestacionalizar, que permite redistribuir la economía regional y bueno, y es un atractivo para el turista, ¿no? O sea, estudiamos la ruta en el sentido de poder aplicarlo después a otros productos, e incluso maridaje con otros productos, ruta del queso, ruta del vino, buscando productos que contribuyan al desarrollo de la economía regional. Han visto la teoría, han visto las bases que tiene que tener una ruta, por ejemplo, y ahora es verlo in situ, ¿no?, y poder apreciarlo. La verdade é que é moi interesante, é a primeira vez que saímos de excursión co máster, estamos recorrendo todo o Cambados, xa nos enseñaron a vila, o pazo, e agora estamos vendo a bodega, e a verdade é que ata o momento non hai queixa. Moi boa, eu creo que é moi interesante, hai un montón de cousas que visitar. Non, as Rías Baixas non é só vir aquí ás praias e tal no Brao, sino todo o ano podemos vir visitar as bodegas e todo o demais o patrimonio que temos. Nesta xornada participaron 13 alumnos e alumnas de cuarto curso da Escola de Turismo da Coruña e 8 do Máster Oficial en Planificación e Xestión de Destinos.
E seguimos falando da ruta do viño Rías Baixas porque esta semana participou no Fórum Gastronómico da Coruña. Ata ali levaron representación de varias das elaboracións das súas adegas asociadas. Na cita tamén estivo presente o Consello Regulador de Augardentes e Licores Tradicionais de Galicia. A ruta do viño Rías Baixas non quixo perderse unha das citas máis importantes da gastronomía en Galicia. A asociación estivo presente no Fórum Gastronómico da Coruña, un evento que reuniu a profesionais do sector e público gourmet, situando a comunidade como un dos destinos gastro de primeiro nivel. No stand de Turismo Rías Baixas, a ruta organizou unha cata comentada de viños a que asistiron ao redor de 20 persoas. O sumiller José Aragunde foi o encargado de coordinala e guiou os participantes pola degustación de 3 caldos elaborados por adegas asociadas á ruta. A través dun monovarietal, un plurivarietal e un tinto, o público repasou a ampla variedade de elaboracións que se poden degustar nas diferentes adegas deste itinerario enoturístico, posibilidades que sorprenderon a moitos dos asistentes. Outra das actividades foi unha degustación de 3 viños Rías Baixas escumoso de calidade, elaborados en 3 subzonas diferentes. A cata tamén estivo coordinada por José Aragunde. Outro selo de produtos de calidade que non se perdeu este escaparate foi o Consello Regulador de Augardentes e Licores Tradicionais de Galicia. O órgano organizou unha cata do Licor Café de Galicia, que desta volta estivo dirixida pola enóloga e membro do Consello, Sonia Otero. Otero explicou os matices que se poden atopar nestes destilados, mentres os asistentes degustaban 3 marcas que recibiron distintos recoñecementos nas catas de Galicia 2018. Os participantes tamén cataron un oruxo de Galicia. Ademais, a cita aproveitouse para demostrar a versatilidade destes licores e augardentes amparados polo selo de calidade. O Consello de feito botou man do inxeado de Licor Café de Galicia que puideron probar os asistentes. Fíxate ben neste produto. Vai te interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, siestas, mimosas, toxos. É selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. O coidado esmerado dos nosos lendarios viñedos e as boas prácticas de viticultura aplicada fan posible o pioneiro Macherato, un albariño saboroso e sorprendente. E o Vicius Barrica, un albariño de crianza en barrica de carballo francés. Viña Almirante, unha adega clásica con alma vanguardista. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide albariño Rías Baixas. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. Continuamos repasando a actualidade na sección das breves. A Unión Española de Catadores recoñece con 36 galardóns diferentes elaboracións da denominación de orixe Rías Baixas. Os caldos deste selo de calidade recibiron varios premios Bacus, destacando o Gran Bacus de Ouro conseguido pola adega Pazo de Villarei. Trátase da máxima distinción que concede este certame, que só conseguiron 23 viños entre os máis de 1.600 que se presentaron nesta edición. Neste prestixioso concurso internacional participan un total de 90 catadores que proban os caldos embotellados e sen etiqueta. O Gran Bacus de Ouro concédese os que superan os 92 puntos e entre os recoñecidos figuran viños franceses, portugueses ou de Eslovaquia, entre outros. Ademais, outras 17 marcas foron galardoadas co Bacus de Ouro e 18 recolleron o de prata. Medran as importacións españolas de viño en 2018, o crecemento superior en volume que en valor, cunha forte baixada no prezo medio do 32%. España importou o ano pasado máis de 93 millóns de litros por valor de case 214 millóns de euros, a un prezo medio de 2,30 euros por litro. E o viño a granel branco, que explica en gran medida o incremento das compras en volume. Argentina superou a Italia como primeiro provedor de viño ao noso país. Francia, pola súa banda, mantén o liderado en valor. A pesar
titulares do aumento das importacións españolas de viño rexistradas en 2018, o saldo comercial do viño en España segue a ser netamente positivo. E ata aquí chegou a súa cita coa actualidade do sector vitivinícola en Canal Rías Baixas. Como sempre, Orixe e Calidade voltará o vindeiro xoves con máis información de todo o que suceda. Ata entón, sexan felices. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. Se queres que os ratos non volvan, dalle o mellor cebo. Cebo Premium. É tan saboroso que non se cansan de comer. É moi superior ao resto de raticidas do mercado. Nova gama, máis eficaz e máis segura de Laboratorios Total, expertos en bioseguridade. Cebo Premium. E non volven. Elimínaos se ti queres, distribuído por Soaga. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. O coidado esmerado dos nosos lendarios viñedos e as boas prácticas de viticultura aplicada fan posible o pioneiro macherato, un albariño saboroso e sorprendente. Euvicius Barrica, un albariño de crianza en barrica de carballo francés. Viña Almirante, unha adega clásica con alma vanguardista.